O Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira Sacra organiza a 19ª edición da Cata dos Viños da Ribeira Sacra, que se celebrará no Parador de Monforte de Lemos os días 23 e 24 de maio. O primeiro día terá lugar a precata e o segundo a cata final. As bodegas participantes nesta edición son 33 e as mostas inscritas son 32 na categoría de viños tintos, 21 na categoría de outras anadas e 10 na categoría de viños brancos, sumando un total de 63 mostras inscritas nesta edición. O panel de cata estará composto por 11 expertos, entre os que se atopan diferentes especialistas en viticultura e enoloxía, periodistas especializados e sumillers, como poden ser Antonio Ralui, da Asociación Galega de Catadores, Mercedes González, da Asociación Galega de Sumillers Galaequia, Luis Buitrón, da Asociación Galega de Enólogos, e Mar Romero, periodista especializada en viños e gastronomía. A entrega de premios terá lugar o venres 24 de maio no Parador de Monforte de Lemos ás 3 da tarde.